Ben, presentamos un ano máis, unha 29 edición do Outono Teatral do Concello de Outes. Este ano, o Auditorio da Casa Cultura vai acoller 20 fins de semana con programación cultural, con obras de teatro para todas as idades e a todos os gustos, partindo do 21 de setembro até o 28 de febreiro, e facémolo engadindo unha novidade a hora de reservarse entradas. Entendemos que a cultura hai que dar valor, que é positivo aportar económicamente para tamén ampliar a oferta cultural e mellorar as obras de teatro que se ofrecen no noso concello, mas tamén para ordenar e facer máis accesible a adquisición de entradas. Por un lado, estreamos unha plataforma de reserva online, haberá un porcentaxe de entradas que se poidan adquirir directamente a través da plataforma de reserva que estará disponible tanto na aplicación Outes Informa como na página web, e por outro lado vaise poder seguir efectivamente reservando semana a semana dende o luns previo na Casa da Cultura directamente con esa reserva, non? Pero engadimos unha comodidade que tamén trae descontos para toda a veciñanza. A partir deste outono teatral introducimos o que son os bonos teatro, un bono xeral e un bono miudiño, e que están pensados justamente para poder reservar directamente en todas as obras de teatro que se queran asistir. Cada bono comprende unha relación de obras de teatro que se poderán consultar na Casa da Cultura a hora de adquirilo, e terán un desconto do 30% do prezo total de todas as obras que comprenden. Os prezos que se establecen nas obras de teatro son moi asequibles, parten dos 3 euros e, como dicía, axudan, por un lado, a que poidan asistir a maior parte dos veciños posibles e que aqueles visitantes que se achegan ás nosas obras de teatro tamén aporten económicamente para poder desenvolver o outono teatral. Como dicía, os bonos teatro estarán á venda presencialmente, só presencialmente, na Casa da Cultura a partir do 9 de setembro. O lunes 9 de setembro saen á venda os bonos de teatro, tanto o bono xeral como o bono miúdo, e ese mesmo día tamén se poderá reservar telemáticamente as entradas que están reservadas para a plataforma online. As que están reservadas para a venda presencial, por separado do bono e da venda telemática, poderánse comprar, como sempre, a partir do lunes previo a cada obra de teatro. Sen máis, como Concello de Cultura, encantaríame convidar a toda a veciñanza a que se sume, a que se anime e, sobre todo, a que se anime a sacar os bonos e asistir ao maior número posible de obras de teatro e a disfrutar do outono teatral como todos os anos na cultura de Outes.